Último minuto para o candidato de Galicia en Común, señor Gómez Reino. Pues as galegas e os galegos, segúns tú, profundamente convencido de que hoxe iniciamos o camiño para deixar atrás a Galicia do pasado e para abrir o camiño a Galicia que ven. Atrás vai quedar o decenio negro do Partido Popular, que no futuro recordaremos polo dano que ten feito este país. A sanidade pública, o desmantelamento da nosa industria, a falta de oportunidades a nosa xente moza, o desprezo ás mulleres. Pero xa hai unha Galicia que ven, e eu vou adicar todo o meu traballo e todo o meu esforzo a levantala e a axudar que se abra paso. A Galicia da igualdade, a Galicia do emprego de calidade, a Galicia do respeto ás mulleres, a Galicia das oportunidades para a xente moza, a Galicia do territorio vivo no único planeta posible. Abrirlle paso a esa Galicia non depende de mí, depende de todas, pero depende especialmente de ti. Se vas a votar, se decides ir a votar o día 12 de xullo, o Partido Popular pasa a ser o pasado. É o momento de construir o futuro. Moitísimas grazas. Quenda...